O Concello de Pontevedra levará aos tribunais a nova autorización ambiental integrada de ENCE. Esta autorización ten unha validez de 4 anos e adapta os parámetros de emisións aos fixados no 2014 pola Comisión Europea. Para isto, a empresa deberá realizar melloras técnicas que reduzan a contaminación. Antes do 1 de abril, as augas pluviais do complexo deberán ser vertidas tras o seu tratamento lonxe da costa, a través do emisario submarino da depuradora dos Praceres. As augas residuais terán que facelo antes do 1 de decembro. Dende o Concello non entenden que a empresa poida facer uso dun emisario feito con fondos públicos. Non entendemos como ENCE vai utilizar un emisario que se fixo con fondos públicos e, ademais, é que hai outra cousa. Se hai que cambiar o emisario será porque non funciona, e se non funciona vai funcionar para ENCE. A autorización marca tamén revisións periódicas das emisións contaminantes e obriga a instalar un novo punto de control da contaminación en Campelo. Ante o rexeitamento dos informes e alegacións presentadas ata o momento en contra da renovación da autorización ambiental integrada, o Concello aprobou en Xunta de Goberno presentar un recurso contencioso administrativo. Os argumentos empregados nas alegacións podería sumarse algún outro unha vez analizado o documento da nova autorización. Basábanse fundamentalmente as alegacións que presentaba o Concello e os informes en que non cumple coas condicións establecidas polo Plan de Ordenación do Litoral e as directrices de ordenación do territorio, o problema da caducidade que non está resolto, a prórroga que non é firme porque está pendente de contencioso e as propias emisións das que ENCE decía no seu documento para a autorización ambiental integrada que superaban as que xa no seu momento, no momento de abrir ENCE, se lle permitían, imaginade. O Goberno municipal segue a confiar en que se resolva a caducidade da concesión de ENCE e se esa retirada a prórroga que mantén a pasteira en Lourizán.